Agora fago estes queixos e despois non fago máis nada. Para lles axudar aos netos, porque son os que teñen a agricultura, son os que teñen a granja. Entonces, eu como foi o meu de toda a vida, pois gústame e axudiles con isto, despois outra cousa non fago. Miña nai, meus pais tiñan vacas, tiñan ganado e nosa nai aprendeunos a facer os queixos a todas as fillas e fixémolos, e as outras non necesitaron deso, marcharon para unhas para Argentina e outras para Coruña e eu quedei ali sempre e sempre me gustou. Vivo neso, gústame. Cheguei a facer 60 queixos ao día, eu sola. Pero daquela tiña 40 anos e por aí, agora hai o doble. Hai que facer o queixo, hai que telo sempre seco para que se vaya curando, non se estropee, non colla o sabor dese que estea mollado, e iso, lavalo, é unha limpieza que lle corresponde todos os días e nada máis. Ten un proceso, entonces ese proceso hai que facelo. Eu levántome, os netos moxan as vacas e trago para ali un pouco leite e eu fago o queixo e ela. Levantaste 6:30, 7, cargas o teu vehículo e ás 8 no mercado. E ali, pois, esperas, se vendes bien, se non, pois mala suerte. Algo sempre se vende, vamos.